Moi boas tardes. Hoxe, como penso que xa sabedes, pois estou aquí para falarvos, ia dicir un pouco, pero un pouco non, para falarvos un moito do concurso xeral de traslados. Supoño que me escoitades ben, ou? Decídeme por aí no chat se escoitades ben, supoño que sí. Vale, grazas. Boa noite ou boa tarde, non sei, aínda de día, ou? Sí. Pois boa tarde a todos os que estades por aí e que estabades esperando por este... Acabo de dar unha mala noticia agora, bueno. Iso, benvidos e benvidas a todos que estabades esperando este directo do concurso de traslados. Benvidos os que lle estades dando aí a seguir para poder escribir no chat. Xa sabedes, se queredes escribir no chat de Twitch, tedes que pulsar aí onde pon seguir, vale? Iso sí, non sei se vai estar Xoana por aí, penso que antes vin a Victoria. Non sei se van estar por aí respondendo vosas preguntas no chat, entón, como a sempre, que vos vou recomendar é que na canle de Discord de preguntas Pablo, que son as preguntas que contesto aquí no directo, pois que deixades aí as vosas dúbidas que os vayan aparecendo, as que teñades xa sobre o concurso de traslados. Xa hai algunha, non sei, non creo, porque penso que este directo teño moitas cousas que explicar, o procedimento do CXT é bastante longo, entón probablemente as preguntas que me fagades no chat de Discord, na canle de Discord, seguramente as conteste nos vindeiros días, vale? Hoxe non creo que me dé tempo, xa digo, a non ser que acabe unha hora prudente, que non creo, o directo, pois entón sí que contestaría hoxe, vale? Entón iso, podedes facer preguntas aí no chat de Twitch, pero hoxe vou estar ao CXT explicando vos cousas, entón non vou estar moi pendiente do chat. Pero xa digo, se queredes garantir que vos conteste a pregunta, deixadela no Discord, vale? No Discord, vou abrir aquí un momento, xa cambio de pantalla para que o vexades. Quedará grabado, sí, por se alguén se ten que marchar ou algo, non pasa nada, vai quedar grabado aquí uns días en Twitch. Twitch borra os vídeos, el só, eu non borro nada, pero Twitch borra os vídeos co paso do tempo, pero quedará en YouTube, porque cando remate subiré no YouTube, vale? Entón aquí en Discord, na canle esta que está aquí de preguntas Pablo, que armei antes un pequeno Cristo con esa canle, pero aquí podes deixar as vosas preguntas con respecto ao CXT ou que vades vendo agora que teñades dúbidas ou algo que queirades preguntar, vale? Dito isto, penso que vos podo contar un pouco de todo o que vou falar. A ver, lóxicamente vou falar de prazos, dar algunha información sobre prazos que penso que ninguén sabe, pero vou vos dar as datas xa das adxudicacións, polo menos da provisional, que xa hai data concreta. Vamos falar tamén de algunha cousa, pois eu que sei, duns Excels que se fixeron famosos porque son uns Excel que só ides atopar tamén nas miñas redes sociais. Pero eses Excels o que fan, xa vos ensinarei un pouco máis pa diante, é calcular a adxudicación provisional, a adxudicación provisional definitiva antes de que se publiquen, vale? Son unha pasada, os Excel están feitos por uns rapaces de matemáticas, Pedro e Alberto o de Discord, non sei se andará por aí. Entón xa vos digo, ides empezar a escoitar falar duns Excel que calculan a adxudicación antes de que saia, tal, bueno, todo iso existe, pero hai que esperar porque eses Excel non se poden empezar a facer ata que se publiquen as instancias, hasta que se teña acceso ás instancias. Entón, iso, cando haxa acceso ás instancias, pois seguramente Alberto pois xa vos explicará. Hai un vídeo xa na miña canle de YouTube de como se fai, como tedes que facer para calcular vos, porque isto é un traballo colaborativo que tedes que facer entre varias persoas da especialidade, porque hai moitos datos que meter, pero que saibades que está aí e despois ensinemos un pouco como funciona iso, vale? Vou abrir aquí unha cousa. E bueno, eu penso que xa podemos empezar a falar un pouco do concurso xa de traslados, que para iso viñamos, non? Así que mos aló. Vou falar, lóxicamente vou facer tamén unha simulación de como se participa, explicarvos cousas na aplicación e todo iso xa o dou por feito, non? Pero sempre xa sabedes que me gusta
comentar cousas interesantes tamén antes de facer as simulacións. Entón, nada, o primeiro que vou ir por a orde que vedes aí da esquerda a dereita e da arriba para baixo. Entón, aí o primeiro que aparece é do concurso de adultos e concurso de orientación. En principio, o concurso de orientación pos CEIPs vai no a ver, poder participar funcionario de carreira, do corpo de mestres, funcionario en prácticas tamén, que me preguntaba unha persoa hai un cacho, se sendo funcionario en prácticas podía participar, si que podedes. E despois do concurso de adultos, en principio non o vai haber, pero xa vistes seguramente, se non xa vos lo digo eu, o sindicato no que eu traballo, pois fixamos aí un traballo de contar as posibles vacantes que podía haber no concurso de adultos se os sacasen. Entón, contamos que poderían sair sobre unhas 30 vacantes, e entón con 30 vacantes a Consellería pois debería ter sacado o concurso de adultos. Na mesa sectorial xa vos comentará aquí que dixeran que, bueno, excusándose un pouco no moito traballo que van ter agora entre concurso de méritos, concurso de traslados e integración do profesorado de FP, pois que non tiñan xente suficiente e que non sacaban un concurso de adultos. Pero, bueno, que saibades que podría sair se quixasen sacalo, porque hai prazas. O dos Excels, vou vos ensinar os Excel. Mirade, isto, por exemplo, son os Excels que había no concurso xeral de traslados do curso pasado, vale? Aquí vedes que hai, pois, este debe ser de filosofía, de latín, de lingua castelá, hai no de xeografía e historia, de matemática, bueno, hai no do que vos queirades facelo, vale? Isto xa vos digo, podes facer, pero cada un ten que facelo por así, vale? Entón, eu que sei, vou abrir o de galego, que é a miña especialidade, que se me fai máis coñecida. Entón, este era o CXT, vale, do ano pasado, e o que fai esta aplicación ten un botonciño por aquí arriba, este de aquí, que das aquí. Non, este non é, este das fórmulas. Bueno, non sei onde está agora o botón. Non sei, bueno, aparece un botón por aquí arriba, que eu agora non vexo, non sei onde está. Que raro, función. Bueno, non sei, por aquí está. Hai un botón normalmente, non sei agora onde está. Bueno, e o que fai ese botón é calcularvos a adxudicación do CXT, vale? Aquí vedes que esta foi o que aparece nesta columna é a resolución provisional oficial e isto foi o que calculou a aplicación, vale? Entón fixadevos que normalmente coincide, vale? A oficial coa que estima a aplicación, vale? Entón, nada, que saibades que son uns Excel que no seu momento pois xa diremos como se fai na miña canle de YouTube, a quen lle interese xa está explicado como se pode acceder a facer estes Excel e tedes aí máis información. Iso, porque falo dos Excel simplemente porque hai un par de semanas alguén me escribeu e preguntábame se era certo se existían eses Excel, entón sí que existen e sí que funcionan, vale? Con respecto á presentación, vale, eu penso que a día de hoxe todo o mundo que vai participar no CXT xa sabe de sobra que hai que ter algún mecanismo para poder presentalo, e eses mecanismos son o DNI electrónico, ou certificado digital ou a chave 365. Case todo o mundo, ou a maioría, penso que vai ter chave 365, e se sodes coa Consellería xa sabedes como hai que facer. Nunca hai que participar nos concursos os primeiros días. Un exemplo que pasou co persoal catedrático, o persoal catedrático tiña aí unha puntuación que non lle estaba contando a aplicación porque había un erro, entón, nunca participades nunha aplicación da Consellería nin os primeiros días, nin o deixades pos últimos, non vai a ser que falle, que se vos olvide, etc, etc. Digo isto porque, relacionado coa chave 365, a chave 365, aínda que renovar anualmente, pode ser que vos coincida que tedes que renovala agora, que se vos pasou é que non a renovedes, entón ides ter que ir a un rexistro, e dicir, xa vos vai levar máis tempo do habitual, por iso de non deixalo tampouco pos últimos días. E incluso podemos tamén caducar o usuario, que aí sí que tedes que ir si ou si, a non ser que teñades certificado digital, tedes que ir si ou si polo centro de saúde, ou por un rexistro. Entón, iso, non fagades nunca a participación nunha aplicación da Consellería, nin os primeiros días, nin os últimos, porque xa vedes. Vale, prazos, o que vos dicía antes. Vou vos dicir aquí unha cousa que seguro que non vistes en ningún lado ata agora, que é a data da adxudicación provisional. Bueno, o prazo xa sabedes que está en prazo desde esta semana ata o día 7 de novembro. Non o deixades po 7 de novembro, nin po 6 igual, facede o 5, se podedes, antes que o 6 e o 7. A adxudicación provisional xa hai datas, vale? Hai datas para a adxudicación provisional. Se queredes digo onde veñen, pero non vos vou dicir para ver se o atopades. Pero as datas da adxudicación provisional veñen en algún sitio, en algunha publicación están, en algunha publicación oficial da Consellería, vale? E son para o corpo de mestres o 3 de marzo,
do 2023, a adxudicación provisional é para o corpo de secundaria o 24, deixademe agrandar un pouco que non vexo aquí, o 24 de febreiro de 2023. É dicir, corpo de mestres, adxudicación provisional 3 de marzo, corpo de restantes corpos que non sexan o de mestres, 24 de febreiro de 2023. A adxudicación definitiva seguramente uns meses máis tarde, seguramente poñedelle por aí por abril. E despois, cando sae a adxudicación provisional, empeza un prazo de 10 días desde o seguinte no que ides poder reclamar ou renunciar aos colectivos que poidades renunciar, vale? Hai colectivos como sen expectativa, funcionarios en prácticas, que supoño que algunha verá por aí, é algunha. Os funcionarios en prácticas non podedes tampouco renunciar, vale? Pero o profesorado, por exemplo, con destino definitivo, pois sí que podedes renunciar. Despois aí a seguinte palabra que puxen é o de concurso estatal. Concurso estatal porque este ano pode vir xente de fora e nós podemos concursar para fora. Non hai nada máis que dicir sobre isto. Se fose outro ano sí que sempre hai que dicir algo máis, pero este ano, como xa é estatal, pois que saibades iso, que podedes atoparvos con que veña alguén de fora que non contabades e que vos colla unha praza, por exemplo, vale? Despois do concurso estatal, a seguinte palabra, procedementos. Este ano esa palabra é moi importante porque os procedementos hai dous, como todos os anos. Un é o de datos persoais, onde tens que meter a nova formación que non aparece no vosso expediente, e o procedemento do CXT. A novidade este ano, que é eu penso que a máis importante novidade, é certo que o ano pasado houve moitas novidades porque cambiou moito o CXT, pero este ano o que cambiou realmente foi só o procedemento para alegar o baremo. Lembrade que no vídeo tutorial do ano pasado e máis no directo que fixen o ano pasado, eu sempre explicaba por un lado cando non temos un mérito no expediente en datos persoais e que o queremos meter, e por outro cando xa temos ese dato en datos persoais e queremos alegar porque non lo puntúan mal ou porque non está puntuado. É dicir, a diferencia importante era o que non estaba en datos persoais aínda é o que xa estaba. O que non estaba metías a través de datos persoais, igual que tens que facer este ano, e o que xa estaba en datos persoais no prazo do CXT o ano pasado e os anteriores podíase alegar. Este ano iso cambiou. Non se poden facer as alegacións o que xa temos metido no expediente de datos persoais. Agora tedes que facelo no prazo que vos comentei antes de reclamacións e renuncias. Isto é quizáis o máis importante, o máis novidoso que hai este ano. É certo que non é moi habitual que algo que teñas en datos persoais estivese mal baremado, pero podría pasar, vale? Pero que saibades que a posibilidade esa de alegar agora xa non existe. E ter que facelo sempre despois do prazo, no prazo de reclamacións e renuncias, vale? Agora que por se me olvido despois, ainda que teño aquí moitas máis cousas apuntadas, pero por se me olvido despois, con respecto aos funcionarios en prácticas e funcionarias, lembrade que no voso caso tamén podedes agora actualizar o expediente, pero eu nunca lle recomendo funcionario en prácticas que actualizades. Non vos lo recomendo non porque se me entolle a min, senón pola experiencia destes últimos anos. É dicir, os funcionarios en prácticas que estes últimos anos, digo a maioría porque lógicamente igual alguén lle actualizaban, pero a maioría de funcionarios en prácticas, se actualizades o baremo agora aquí ides con 0 puntos, a Consellería, como ten moito traballo e saben que vos ides con 0 puntos, pois non vos actualizan o expediente. De feito, o ano pasado, o ano anterior creo que non, pero o ano pasado a Consellería, aló por abril ou por aí, ou marzo, abreu o procedemento de datos persoais no que se poden agora meter os méritos, abreuno exclusivamente nese mes para que os funcionarios en prácticas puidesedes meter nova formación e novos méritos e todo isto. Entón, baixo a vosa responsabilidade, en marzo foi para interinos, sí, houve tamén o prazo para interinos, entón se foi en marzo para interinos, pois imos poñer que foi en abril para funcionarios en prácticas, non me lembro. A actualización quedou sin actualizar. Mira a ver, porque na última mesa sectorial dixeron que lles quedaban 400 instancias, entón agora que abriron o procedimento outra vez, agora sí que cando abren o procedimento é que acabaron de actualizar todo o que tiñan pendente. Entón, se non che actualizaron, pois tampouco pasa nada, porque se vas participar no concurso de méritos, pois aí xa podes actualizar o teu expediente sendo interino ou sustituto, ou interina ou sustituta, vale? Non hai problema por iso. Vou velo outra vez. Sí, comproba, porque igual che actualizaron agora estes últimos días, non sei. Pero xa che digo, tampouco pasa nada se non che actualizaron. E depois teño aí o máis importante, deixei no para o final, eu son de deixar sempre as cousas importantes para o final, entón deixei por aí toda esta cousa que pon por aquí
practicantes, practicantas, poucos centros, renunciar, titularización e vacantes. Son cousas que tedes que ter moito cuidado, porque eu todos os directos sempre recollo un pouco todas as cousas que me fuste preguntando moi habitualmente, que me chamaron moita atención porque son erros moi gordos, e soltovolas aquí antes de empezar. Entón agora vou con iso, vou soltarvos todas esas cousas que me chamaron a atención estes días que me escribistes, para que as teñades en conta, para que non vos pase a vos, vale? Porque normalmente son cousas así que son avisos. O das practicantas, xo expliquei, acabo de explicalo agora, é dicir, ides con 0 puntos, a miña recomendación é que non actualizades o expediente agora, facedeo se abre un prazo para vos nese prazo, como ano pasado, ou senón no CXT do ano que ven, chegades a tempo de sobra de actualizar o expediente. Se non está en datos persoais, sí que podes facelo agora, non? É que se non está en, xa insistirei niso despois, xa insistín ao principio e agora volvo a insistir. Se non tedes algo en datos persoais e participades con puntuación, metedo en datos persoais. Vale? Remataron o día 6 de outubro. Sí, é que eu iso aprendí no Claralini, aprendí no outro día na mesa sectorial. Ata que rematan de actualizar todas as actualizacións de expediente que teñen en datos persoais, hasta que rematan non poden abrir de nova a aplicación. Por iso o concurso de traslados en principio igual se atrasaba, igual non, pero bueno, ao final é o día que contábamos. Vale. Pedir poucos centros. Houve moitísima xente este ano, non sei, eu supoño que cando alguén me pregunta o mesmo, varias persoas que non teñen nada que ver unha coa outra, é porque alguén lles está facilitando esa información non sei onde, e lles está facilitando mal. É dicir, houve varias persoas este ano que me escribiron xa, a día de hoxe, varias, que me dicían que tiñen a idea de que sendo persoal en expectativa ou funcionarios en prácticas, vale? Era máis esta xente que me escribiu era máis ben xente en expectativa, que pensaban que pedindo poucos centros no CXT que se ian librar de que lles dean destino. Error, pero errorísimo, error super grave pensar que por poñer poucos centros non che van dar destino sendo funcionario en expectativa de destino, vale? É un erro moi gordo, é moi fácil entender por qué. Vos cando estades en expectativa ou cando sodes funcionarios en prácticas e lembrades o CADP, aí tedes que ordenar as provincias obrigatoriamente sí ou sí, senón a aplicación non vos deixa facer nada. Pois no CXT pasa o mesmo, é dicir, tedes que ordenar as provincias sí ou sí. Que implica ordenar as provincias? Pois que estás pedindo todo Galicia. É así de sinxelo. Entón, se ti pos 2 centros en peticións coa idea de que ao poñer poucos non che van dar e despois puxaches as provincias no outro lado e estás pedindo todo Galicia, se a adxudicación chega a ti, vanche dar sí ou sí, poñas como te poñas, aínda que non poñas nada en peticións, que creo que nin se pode. Entón, claro, unha das persoas que me escribiu dicía, joder, pois eu levo facendo iso varios anos e nunca me deron. Nunca che deron porque non chegou a adxudicación a ti. Pero chega a chegar a adxudicación a ti, pois claro que che habían de dar. Porque eu dicíalle, pero a que cubriches, a que ordenaches as provincias? Sí, ordeneinas. Eu, bueno, pois máis claro que iso. Entón, claro, tede cuidado se alguén vos di iso, se os coitades por aí, un compañeiro, algo, pedindo poucos centros que non vos van dar. Iso non funciona así, vale? Renunciar. O tema de renunciar. Primeiro, hai xente que pode renunciar, hai xente que non. Profesorado en prácticas non pode renunciar. Profesorado en expectativa non pode renunciar. Profesorado con destino definitivo que participa voluntariamente no CXT, eses claro que poden renunciar porque participan voluntariamente. Vale? Iso sí, moito ollo para todo o profesorado que despois queira pedir algún tipo de comisión, sexa comisión de saúde ou comisión de conciliación. Estou pensando agora mesmo no profesorado con destino definitivo. Ese profesorado con destino definitivo que quere pedir despois algunha comisión non pode renunciar. Poder pode, pero se renunciades significa que estades non participando no CXT. Vale? Hai xente que pensa que participar é por chegar a profesional e renuncias xa me vale para pedir a comisión. Non. Para pedir a comisión tens que participar no CXT ata o final e despois na comisión facer peticións acordes ás que fixaxe no CXT. Iso sí, se vos pasou algo que cambiou a vosa vida entre provisional e a comisión, entre a definitiva do CXT e que pedidas a comisión pasou algo, bueno, máis ben entre que participas no CXT e que pedides a comisión pasou algo na vosa vida ou tal, e tedes que facer na comisión peticións totalmente distintas ás do CXT, non vai pasar nada. Iso sí, o que vos recomendo nese caso é que vaides polo vosso sindicato e que o comentedes para que na reunión, pois a persoa que vai do sindicato voso a esa reunión, pois explique que as vosas peticións non coinciden, pois porque vos pasou algo, o que fose, vale?
hai alguén por aí, porque cando falo moito e vexo que ninguén escribe no chat, empezo a preocupar. Vale, iso, máis cousas de avisos. O da titorización, tamén houbo moita xente que está preguntando que tipos de titorización puntúa, se tens que estar todo ano. A ver, en principio, as titorizacións que puntúan son as de todo ano. As de sustitucións, a non ser que teñades o nomeamento, vos aparecen datos persoais, xa vos digo que non vos puntúan. Puntuaron nos un ano só, desde aquel ano ata logo. Despois, hola, alguén que lle deu a seguir para poder escribir no chat, grazas. É o único que pasa, se queredes escribir no chat de Twitch, tedes que pulsar aí en seguir, vale? Insisto, se me queredes facer algunha pregunta e garantir que teñades resposta, non me fagades no chat de Twitch. Ai, que lío de palabras. Facedea en Discord, vale? Ensinovos outra vez. En Discord, nesta canle de preguntas Pablo de aquí, que xa alguén está preguntando cousas, deixademas e contéstolas entre mañá, pasado, vale? Porque hoxe no directo non me vai dar tempo, pero bueno, creo que non me vai dar tempo. Se alguén non está en Discord, mándovos agora mesmiño. Onde van as invitacións? Aquí. Mándovos agora mesmo a invitación. Ui. Non sei que peguei. Vale. Vale. Mándovos a invitación agora a Discord, por se alguén non está en Discord e quere preguntar algo, pois que deixe aí a pregunta. Aí vos vai a invitación a Discord. Se vos fixades, agora cambiou a invitación a Discord. Agora temos aquí arriba unha imaxe nova que agora non está porque aparece isto, pero se quito isto xa aparece. Vale. É porque por fin, teño que dicilo aquí, Discord concedeu que o Discord ou o servidor de Profesorado Galicia sexa partner de Discord, é dicir, somos socios de Discord, non ten ningunha ventaxa de ningún tipo, a parte que podes poñer, por exemplo, aí unha imaxe, ou que podamos ter unha invitación que pon directamente Profesorado Galicia, e algunha chorradita máis, pero bueno, creo que somos, estas cousas digo aquí porque bueno, polo que sexa non vai ser en ningún lado, pero debemos ser o primeiro servidor de Discord en lingua galega que é socio de Discord. Aí o deixo. Vale, máis cousas, volvo á imaxe que estaba antes. Despois, o da titorización, tamén moita xente me pregunta se puntúa titorizar funcionarios en prácticas. En principio, non. O que puntúa son o titorizar persoal do mestrado, do grau de magisterio, esa xente sí, pero o outro non. Ola, aquí. Despois, o tema das vacantes. A ver, estes días isto tamén é unha consulta moi habitual, ou consulta non, máis ben forma de pensar da xente habitual. O tema das vacantes, vos ides vendo que primeiro os sindicatos publican as xubilacións, despois publican as vacantes e non sabedes se as vacantes hai que sumar esas xubilacións ou se xa van incluídas, vale? As xubilacións xa van incluídas nas vacantes. Despois hai xente que di, pero faltan xubilación. É normal porque a Consellería fai unha cousa que se chama amortizar, que bueno, é o mesmo que recortar, para que me entendades, é dicir, quitan esas prazas, pois porque consideran que non fai falta ese profesorado, entón amortizan prazas, iso pasa, vale? Entón, aí está moitas veces a diferencia entre vacantes e xubilacións, por iso hai igual menos vacantes que xubilacións. Ou máis, pero falta algunha xubilación, tamén pode ser. Entón, tede en conta iso, vale? Pero, sobre todo, o máis importante, onde están os Excel que mencionei ao principio? Os Excel que mencionei ao principio, no seu momento, farémolos públicos. Os que ensinei agora están no meu cartafol de Drive. Vale, pero agora mesmo non serven para nada. Vale, non serven para nada. Entón, no seu momento, tedes un se tedes curiosidade de como funcionan e tal, tedes un vídeo en YouTube, na miña canle, non sei como se titula, pero poñede aí, non sei, adxudicacións definitivas, adxudicacións do CXT antes da definitiva, unha cousa así, e temos que aparecer. E se non o topades, escribidesme por calquera sitio dos que podes contactar comigo e mando vos o ligazo. Amortiza, efectivamente. Entón, iso, o máis importante do tema das vacantes é que nunca participedes no CXT en función das vacantes que poidades ver. Participade sempre en función da vosa preferencia, sexa preferencia porque vos gustaría ir vivir a non sei onde, ou porque a vosa parella está non sei onde queredes ir vivir con ela,
ao contrario, que non queredes ir que a vosa parella e queredes ir para outra punta de Galicia, vale? O que sexa, pero sempre pola vosa preferencia, nunca polas vacantes que vexades. E isto é moi fácil de entender se vos conto que no concurso de traslados hai unha cousa que se chaman as resultas, e as resultas son prazas que non ides ver en ningún lado que existen e que despois sí que hai. Exemplo, eu teño o meu destino aquí na escola oficial, faiseme raro dicir isto, antes dicía en Betanzos, agora teño o destino aquí ao lado da miña casa, que vese desde aí de fronte, na escola de idiomas de Lugo, vale? Entón, se eu concurso, imaginadvos que me quero ir para a escola de Ferrol, vale? Pois se a min me dan na escola de Ferrol, esperad un momento, vou baixar a luz. É que me estaba cegando un pouco. Se a mí me dan para a Escola de Idiomas de Ferrol, a miña praza aquí en Lugo queda vacante. E esa vacante, que é unha resulta, non sai en ningún lado, nin ides ver en ningún lado hasta que concursedes e vola den. Vale, entón tene cuidado con iso de participar só para as vacantes que hai, porque iso tamén o fai moitísima xente. E ojalá estas cousas que digo así, alguén fixera recorte e as mandara por aí e rularan tal, para que a xente se enterara destas cousas, porque se mete moitas veces a zoca por cousas deste tipo. E claro, eu por máis que me canso a repetilas por aí por onde vou, pois non chega a todo o mundo. Que se vai facer? Se este ano non podes participar no concurso de traslados, podes pedir comisión de servizos, claro que podes, pero non tes o requisito porque non podes, supoño que xa porque che dan o destino definitivo ano pasado, non podes participar no CXT, non che fai falta cumprir ese requisito, pero vas poder pedir comisión igual. O requisito de participar no CXT é cando podes participar no CXT para pedir a comisión, digo. Se non podes participar, pois pides a comisión, igual. Poden sair máis vacantes? Sí. Que data límite para que unha xubilación saia neste CXT? 31 de decembro. Entón, bueno, iso que preguntan aí de se poden sair máis vacantes. A ver, as vacantes tenen en conta, xa estou acabando, xa empezo agora co CXT, vale, prometido. Esta última cousa que vou dicir. Pero parece importante tamén, pois que as pendentes do número de vacantes, para se vos dan e tal. As vacantes que vedes agora, pensade que son as que a xefatura territorial, sin ningún tipo de negociación, é dicir, por iniciativa propia, nos manda aos sindicatos. Entón esas podemos dicir que case seguro que van sair, vale? Que pasa? Que nós somos un... Bueno, perdón, eu traballo, iba a dicir nós somos un sindicato. Eu traballo nun sindicato, vale? Entón, un dos meus traballos no sindicato é, cando sai o concurso de traslados, ir polos centros, chamar aos centros, preguntando se poden sair máis prazas. Entón, nós, agora, o que imos facer despois dese traballo é ir á xefatura territorial, dicirlle, mira, queremos que pode sair esta praza máis, esta, as que sexan. Entón, eles, despois respóndenos, unhas van salir, outras non. Entón, o habitual sería que houvese algunha vacante máis. Vale? O habitual. Das que estades vendo na páxina web. Por certo, pois que estades pendentes das vacantes de Lugo, que son as que faltan por publicar. Normalmente Lugo era das primeiras provincias, pero este ano vai un pouco lenta a cousa, entón se non as mandan mañá, deixade mirar o correo, porque me chegou un correo, a ver se chegaron xa. No. Se non as mandan mañá, dixéronos que para luns. Entón, as de Lugo están tamén a punto de caer. Logo podemos facer preguntas relacionadas co baremo, dixeches que mellor en Discord. A ver, eu recoméndovos... A ver, é que eu non podo estar mirando o chat seguido. Agora estou porque estou ainda na introducción, digamos. Pero cando empece a participar no CXT, eu vou estar a participar no CXT e explicarvos cousas. Entón vou mirar o chat se cadra, como estou mirando agora. Pero a miña recomendación é que se tes unha cousa moi particular que eu non resolva, porque igual xa che resolvo a pregunta no directo, sabes? Ti podes deixar a pregunta no Discord, se xa che resolvo no directo, pois despois bórrama para non andarme repetindo. Entón, eu aconsello a que me deixades as preguntas en Discord, porque é máis fácil para min, sobre todo. Entón, vos dá igual poñelas aquí que no Discord, non, supoño. Entón, se podedes poñedas no Discord. Ola, se non hai concurso de adultos, como é que sacaron vacantes en Epapus? Onde biches vacantes en Epapus? Eu non sei onde biches, se biches vacantes en Epapus ou ten algunha explicación ou é un erro. Seguramente teña algunha explicación, vale? Pas que non me dou conta agora eu de ver vacantes en Epapus. Pero bueno, concurso de adultos en principio non vai haber, eu xa vos digo, houve un sindicato que o pediu porque contou as prazas que podría haber. Bueno, en Discord as preguntas, agora sí que vou xa po CXT, en Discord as preguntas que vayan aparecendo, deixades máis aquí como está facendo xa moita xente que estou vendo por aquí, vale? Vai vos sair esta mensaxe, pero non lle fagades caso, xa a vou eliminar. Vai sair igual se preguntades outra vez, pero bueno. Bueno, xa estou no aplicativo do CXT. Como se ve así ben ou amplío un pouco máis?
Así, mellorou, ou así. Así, veña. Aplicativo CXT está na página web www.edu.xunta.gal. Vale, se vistes vacantes en EPAPO hai algunha explicación ou é un erro. Igual hai algunha explicación, o que pasa que teria que velas eu para darme conta, vale? E se non, nese caso, mirado, o que tedes que facer, decides que é en Pontevedra e Vigo. Os sindicatos teñen sedes, polo menos no que eu traballo ten sede en Pontevedra e en Vigo tamén, nos dous lados, incluso no Morrazo. Entón, pegades unha chamada, pechan ás 8, queda media hora. Podes chamar mañá e así non vos ides agora do directo se queredes. Pero pegades un toque e dicir, mira, por que vamos a ver dicir. Vale, porque eu igual o vexo e como non son centros que eu coñezo, nin sei os motivos que pode haber, pois non, ou igual non o sei. Pero facede iso, chamade aos sindicatos desa provincia que vos van dicir. Bueno, na página web do CXT, www.edu.xunta.gal/CXT, o primeiro que tedes aquí na pantalla, pois bueno, son varias ligazóns, hai algunha importante, esta de manual de usuario en PDF, eu non vos la recomendo porque penso que é máis útil ver este vídeo, entón, iso xa non o vou nin abrir. Despois aquí tedes información relacionada co concurso, e aquí sí que é algo moi importante que vos vou ensinar, que son estas instruccións, vale? Estas instruccións aclaran moitas dúbidas que podedes ter sobre que puntúa, que non puntúa, etcétera, etcétera, vale? Palero xa antes de ir para a cama, por exemplo, vale? Son unhas cantas páxinas, pero bueno, resolven moitas dúbidas. Ademais, fixadevos que vai por apartados. Fixados, por exemplo, apartado 321, pois aclaravos aquí varias cousas sobre ese apartado. Que tedes dúbidas sobre o apartado de formación, pois buscades o 5.1, creo que é, e aí xa vos vai explicar cousas tamén, vale? Entón iso, que saibades que iso está pulsando aquí nesta ligazón, vale? Esperad, que vou abrir. Vou abrir o pointer focus este e vou facer unha trampa para que non me dé despois a lata. Isto que vou facer eu non o fagades nas vosas casas, por favor. Isto non o fagades, vale? Isto que estades vendo agora non o fagades. Sexades adultos ou nenos. Non o fagades, por favor, Ala, xa está, xa podes usalo. Bueno, dito isto, o que tedes que facer para empezar a participar no CXT, bueno, aquí non o dixen, pero aquí está o aviso este que vos comentaba ao principio do cambio que hai este ano, vale? Non se poden facer alegacións ao baremo este ano hasta a adxudicación provisional. Sí, xa incluen xubilacións. Entón, pulsamos aquí arriba para identificarnos e, como dixen antes, necesitades para entrar aquí certificado digital, chave 365 ou usuario de educación. O usuario de educación despois para a sede electrónica non nos vale, pero para entrar aquí, sí, vale? Entón, imos entrar coa miña chave 365 e vedes que xa estou dentro, vale? O primeiro que se abre aquí á esquerda, se vistes o cambio, pois é un menú con máis opcións, vale? Para participar no concurso, onde temos que pulsar, lóxicamente, é en participación ou utilidades. Da igual onde participades. Se pulsades en participación, vai vos levar a utilidades xa directamente. Así que, e despois tamén é importante esta sección aquí de datos persoais, porque datos persoais é o aplicativo que ides ter que usar se queredes engadir, a non ser que sexades funcionarios en prácticas, que non vos lo recomendo, pero onde teriades que engadir aquela formación que non vos aparece no expediente que queredes incluir para que a Consellería vos la teña en conta, vale? Aquí en datos persoais. Despois vemos o procedimento para alegar. Aquí xa vos digo tamén unha cousa. Se alguén entra directamente a datos persoais para alegar algún mérito que non teña no expediente e non abreu antes unha instancia do CXT, vale, que eu ainda non abrín, teño que abrirla agora, se non facedes iso non vos vai funcionar a aplicación de datos persoais. Te dou en conta, vale? Porque iso tamén nos preguntou moita xente. Hai que abrir primeiro a instancia do CXT, así que imos abrir a instancia. Bueno, pulsade mellor en participación e ao pulsar en participación o que tedes que escoller é aquí, lóxicamente en concursos abertos é o concurso polo que ides participar, secundaria, primaria ou inspección. Eu vou participar polo de inspección, non podo. Vou participar polo de secundaria, que é o único que podo participar, vale? Entón dades a escoller e aquí hai varias posibilidades, vale? Eu, lóxicamente, fixadevos que aquí abaixo xa teño varias instancias porque estiven facendo tolo un pouco aquí no CXT, entón teño unha pila de instancias abertas, vale? O que vou facer antes de nada, para que vexades, non, tamén como se fai, imaginadevos que estabades facendo as peticións, que vos cansastes, saístes da aplicación e volvedes a entrar. O que vou facer agora sería o que tedes que facer se vos queredes continuar unha instancia que xa tiverades abertas de antes, vale? Que é darlle aquí en modificar e vai vos levar á instancia que eu estuve encubrindo, por exemplo, pois pola mañá, vale?
eu agora o que vou facer é validala para que me deixe crear unha nova, vale? Senón non me vai deixar. Entón agora volvo onde estaba, que é a participación. Ui, non a pechei o que? A ver. Vale, non me deixa porque non seleccionei nada. Bueno, é igual, despois volvo aquí, tampouco pasa nada. Bueno, aquí en creación de instancias, vos o que tedes que escoller é unha destas opcións. Explico-vos o que é. A primeira opción é, cando participas por primeira vez, pois tens que abrir unha instancia baleira porque nunca participache. Funcionas en prácticas, por exemplo. O resto de persoal podedes escoller entre iso, instancia baleira, ou a terceira opción que é copia de instancia entregada no concurso previo. Non vos asustedes se intentades recuperar a instancia do concurso previo e non pasa nada e non vos abre nada, ou non vos recolle o mesmo do ano anterior. Ás veces falla, non sei por qué, pero ás veces falla, vale? Iso sí, se o que queredes é recuperar a do ano pasado, intentade primeiro abrir a do ano pasado, que vos la recupere, antes de probar a abrir unha instancia baleira primeiro, porque despois sí que xa vai ser máis problemático, vale? Despois, isto de copia da última instancia validada, se fixeches unha instancia, por exemplo, eu aquí que fixen esta sería a última que pechei, pois se lle dou aquí e lle dou a crear, vaime recuperar esa, vale? Pero bueno, como a maioría dos que estaredes vendo este vídeo, imagino que ides crear case todos unha instancia baleira, vale? Pois eu vou crear tamén unha instancia baleira, vale? Vou na crear, a ver se me deixa de escola de idiomas, a que teño aberta de secundaria, a ver se me deixa. Sí que me deixa, vale? E isto vai ser o primeiro que ides ver unha vez que entredes no voso concurso xeral de traslados, vale? Son os vosos datos, pois, persoais, de destino. Fixadevos que a min isto a vos non vos vai aparecer, vale? A min apareceme aquí unha mensaxe de que non podo participar no concurso, pero sí que pode entrar porque son así, pero participar non. Vale, entón todo isto a vos xa vos vai aparecer cuberto sin ningún problema, vale? Aquí non sei se a vos vai deixar tocar estas opcións, vale? Se vos deixa, o ano pasado moito funcionariado en prácticas, non sei por qué, nin por que non, o que facíades era coller e cambiabades isto de en prácticas e poñedes provisional que nunca obtivo destino definitivo. Non o fagades, vale? Isto normalmente aparece coberto automáticamente. E se non aparecese os que sodes en prácticas tedes que deixalo aquí, os que estades en expectativa tedes que poñelo ou deixalo aquí, e os que tedes definitivo aquí. O resto pois son situacións que non son tan habituais, entón que tampouco me vou a parar. Se hai alguén que estea en algunha situación destas, pois simplemente ten que seleccionar tamén esa opción, tampouco pasa nada. Vale, se vos estáis participando como funcionarios en prácticas, aquí abaixo vai vos aparecer a vosa especialidade pola que aprobastes. A mí xa non me aparece, pero a vos vai vos aparecer, vale? Entón nada, unha vez que revisades todo isto, incluso se vedes algún dato aquí nos vosos datos, os meus están todos mal, porque para facer estes vídeos pois teño datos falsos. Entón, se quixerades como a min cambiar os datos e poñer os correctos, pois o que teríades que facer é ir a datos persoais e aí podes modificar estas cousas, vale? Pero, bueno, en principio o normal é que vos teñades os vosos datos correctamente aí, vale? Endo nada, unha vez que revisades, dadeslle aquí a agardar e continuar, e xa vos pasa automáticamente á pestana de prazas de participación. Aquí, esta pestana que parece unha tontería é moi importante, e moitas veces saltádela e non vos dades conta que se non marcades nada aquí, despois non vos deixa facer peticións. Ou moita xente directamente, como ve aquí peticións, pulsa aquí, e entón di, vou facer as peticións á localidade, poño aquí un código, pero en especialidade non me aparece nada. Vale, e iso é porque aquí non marquei nada, entón se non marco nada, a pestana de peticións non se activa tampouco, entón aquí marcades a vosa especialidade, ou se participades con varias, pois aquí teredes que ordenalas, vale? E cando lle dades a continuar, se vedes aquí en peticións, agora xa me aparece a especialidade, que antes non me aparecía, vale? Pero imos por orde. Esta sección de, prazas de participación non hai nada máis, non é nada complicado. Dereito preferente á zona, dereito preferente á localidade, aquí non me vou meter, vale? Isto é para persoal moi concreto, que é persoal suprimido, desplazado, ou, hai algunha outra situación tamén, pero non me vou parar a explicárvolo porque o que vos recomendo, eu en todos os directos do CXT digo o mesmo. Se vos vedes nunha situación de supresión de praza ou similar, o primeiro que tedes é que non asustarvos, porque que che supriman a praza soa un pouco mal, pero máis ben é todo o contrario. En principio ou pode ser, digámoslo mellor, bastante vantaxoso, vale? Entón, que vos queren suprimir ou algo polo estilo, ide ao voso sindicato.
vale? E aí explicaránvos, pois, todos os condicionantes que tedes a partir de que vos suprimen, vale? Pero xa vos digo, non hai problema ningún. Despois, este apartado de concorrencia. Parece ser que no Corpo de Mestres en Pontevedra, polo que me dixeron, se usa bastante, pero eu sinceramente é a primeira vez que escoitei que se usaba bastante. Isto é, participar en concorrencia é que ti participas con varias persoas que coñezas ou o que sexa. Entón, ti participas e pos aquí os seus datos persoais. Entón, o rollo disto da concorrencia é que participades as 4 persoas, ou, bueno, as 4 máximo, as 4 persoas para o mesmo centro e ou vos dan aos 4 ou non vos dan a ningún. É dicir, ou vos ides xuntos ou non vos ides. Iso é concorrencia. Eu non sei, non lle vexo moito uso, pero igual por aí, como isto é algo a nivel España, pois igual por España adiante isto se leva moito. Eu aquí en Galicia, pois non sei, coñezo a xente esta que me dixeron que en Pontevedra se levaba e pouco máis. Bueno, agora que xa empecé co tostón, siga vendo alguén por aí ou xa marchastes todos? É que cando está o chat tan parado é que me dá medo. Calquera día quedamos aquí falando só. Bueno, tampouco me importa moito. Participación forzosa. Ben, este apartado de participación forzosa estamos. Así me gusta, que sigades aí. Non volvo a preguntar máis, vale? Non fai falta xa. Se estades, se non eu sigo. Que malo será que despois en YouTube non o vexa alguén. Vale, participación de carácter forzoso. Este é o apartado, resistimos, este é o apartado principal e máis importante para todo o persoal que participades como funcionario en prácticas ou en expectativa. E digo para vos, porque o resto, os definitivos, aquí non tedes que cubrir nada, porque non vos vai deixar a aplicación xa. Vale? Entón, importancia deste apartado, pois, pros expectativa e funcionalidade en prácticas, pois é o máis importante, vale? É a participación con carácter forzoso, que significa que o que poñades aquí é o que vai influir no caso de que a adxudicación do CXT chegue a vos e nas vosas peticións a centros e localidades concretas non haxa destino para vos. Porque lembrade, isto é como o CADP. Se nas peticións que facedes a centros e localidades concretos na pestana de peticións non vos dan nada, diso todo o que pedides aí, a aplicación o que fai é pasar ás provincias no CADP, pero aquí pasa a participación forzosa. E aquí vos podedes cubrir moitas cousas máis das que podedes cubrir no CADP con respecto á participación forzosa. Vale? Entón, tendo en conta iso, o primeiro que vos atopades aquí, sobre todo para o profesorado en expectativa, porque o profesorado en práctica, se renunciades ao baremo, pois é o mesmo que non renunciar, porque participades con 0 puntos igual, vale? A posibilidade de renunciar ao baremo implica perder todos os puntos do baremo, excepto os da antigüidade, vale? Cando se usa isto de renunciar ao baremo? Pois imaginadevos que vos, polos vosos cálculos, credes que non vos van dar participando, imaginadevos que se non renunciades ao baremo tedes 30 puntos, e renunciando vos quedades con 10. Vale, renuncio ao baremo, quedome cos 10 puntos que teño de antigüidade só. Vale. Entón ti pensas, como só participo con 10 e non con 30, pois non me van dar destino. Vale. Xa digo, iso pensádelo vos, vale? Entón pode que efectivamente vos saia ben, que participades con 10 e non vos dean. Pero pode que calculades mal o tema e vos dean, ou pode que de repente chegue algo como pasou no 2018, que entre provisional e definitiva apareceron tropecientas mil vacantes máis, e que sí que vos dean. E lóxicamente con 10 puntos van vos dar peor que vos darían con 30. Entón, isto de renunciar ao baremo, eu deixo na vosa man. Eu a todo o mundo lle recomendo que non o faga. Vos decidides, vale? Eu xa digo, a min pareceme que hai que controlar moitísimo o CXT, as persoas que participan, e todo o que queren os demais, e as prazas que van sair, e as vacantes e todo, para poder facer isto con seguridade. Eu penso que iso é un pouco imposible de facer. Por que non quere xente destino? Pois é unha boa pregunta, mira. Por exemplo, hoxe nun centro falei cunha rapaza que dicía que non lle querían destino, que lle deran destino definitivo porque contaba que o destino definitivo lle dean moi lonxe, entonces de provisional, pois contaba estar máis cerca.
Entón, claro, eu sempre digo o mesmo, vale? Moi ben. E non sei que gracia che vai facer estar 8 anos de provisional cerca da casa e cando pasen os 8 anos che ten a definitiva no quinto inferno. Eu, sinceramente, preferiría que agora recén aprobado me deran xa a definitiva para que despois canto máis rápido volver para aquí, porque como sumas puntos de verdade é no destino definitivo, que aí chega un momento, creo que son os 3 ou 4 anos, a partir de aí xa sumas, penso que son 6 puntos por ano. Entón, claro, é distinto sumar 6 por ano que 2 como provisional. Entón iso normalmente a xente non quere o destino definitivo por iso, pero claro, eu son dos que pensan ao revés, eu canto antes, mellor. Se somos funcionarios en prácticas, temos que facer o do concurso de méritos. Non, podes participar no concurso de méritos se queres a outro corpo, vale? Se queres, podes participar a outro corpo, pero non tens que participar obrigatoriamente por ser funcionario en prácticas no concurso de méritos, vale? Ben, explicado a renuncia ao baremo, aquí atopámonos coas subdireccións. As subdireccións son as provincias, é dicir, aquí, aínda que hai tropecentos apartados, porque isto é unha aplicación na que podes en teoría meter todas as provincias de España, pero os que sodes funcionarios en prácticas ou estades en expectativa só vos vai aparecer a Coruña, Lugo, Ourense ou Pontevedra, porque tedes que ter primeiro o destino definitivo onde sacastes a praza para despois poder concursar para fora. Unha vez que poidades ter o destino definitivo, aquí xa vos vai aparecer máis cousas, vale? A min supoño que non me aparece, porque como son de galego, pois só me aparece isto. Entón, ordenades aquí as provincias como vos queirades, vale? Nestas 4 primeiras filas. Bueno, Ourense outra vez non, a Coruña e Pontevedra. Como vos queirades... Ui, aquí equivoqueime a veces. Como vos queirades, supoñedes aquí, vale? Eu vou sacalo, porque senón despois non me vai deixar seguir, porque xa vos dixen que os que temos destino definitivo, se poñemos algo aquí, bloqueas a aplicación, vale? Despois, tipos de praza. Aquí se tedes varias prazas, ordenádelas, e se só tedes unha como a min, seleccionádela, dades a aplicar e aí vola pon, vale? Vou facer o de antes, eliminala. Eliminala, agora sí, vale. Despois, vernáculos. O tema do vernáculo. É habitual non saber que teño que poñer en vernáculo, vale? Hai dúas maneiras de sabelo. Primeiro, volvendo á pestana aquí de datos persoais, no meu caso, xa me pon aquí cal é o vernáculo, vale? Sen requisito lingüístico. Xa non hai máis volta que darlle, xa mo pon aquí. Se aquí, polo que sexa, non vos aparece nada, vale? Se pasase, que non creo que pase, pero se pasase, digo vos outro truco para encontrala facilmente, ou incluso se o queredes saber cando non estás participando no CXT, pois hai unha forma moi fácil de atopar que hai que poñer aquí en vernáculo, porque o vernáculo varía en función da especialidade, vale? Entón, como se busca iso? Buscamos outra vez a páxina do CXT, aquí podemos acceder pulsando aquí a orde do CXT, e na orde do CXT, isto sí que igual vos parece un pouco raro, pero na orde do CXT tedes que buscar a palabra bioloxía. E que a palabra bioloxía, aquí, todas estas especialidades que aparecen, vou agrandar un pouco máis porque vexades, todas estas, infantil, primaria, especialidades, especialidade de infantil, especialidade de primaria, ciencias sociais, do corpo de mestres, xeografía e historia, bioloxía e xeoloxía, en todas as do corpo de ensino secundario referentes ás de formación profesional, en todas as do profesorado técnico de formación profesional, en todas as do corpo de catedrático de música e artes escénicas. Aí é onde tedes que poñer requisito lingüístico, galego. Galego, eses son desos de galego. O resto tedes que poñer sen requisito lingüístico, vale? Por iso, eu, que son de galego, teño sen requisito lingüístico, aínda que son de galego, vale? Mira, en primaria tedes o problema de, claro, se habilitan vos de oficio para primaria, se és de outra especialidade, e encima ti dis que tamén tes educación física, é dicir, o problema que vas ter é que só podes facer 300 peticións. Entón, no teu caso, aquí nesta pestana, vas ter que ordenar todas, se non as ordenas, vaiche ordenar o CXT só por código, é dicir, non penses que se non ordenes aquí, non vai pasar nada, é dicir, se ti non ordenas, ordenacho o CXT, automáticamente. Entón, sí, PT sen requisito lingüístico. Entón, no teu caso, o problema que tes é que en peticións só tes 300 peticións. Entón, claro, tendo tantas especialidades, pois vas ter que matarte aí o cerebro para pedir o máximo que podes en peticións. Implicaría que me puderan dar de oficio en calquera delas, así é o que te estou explicando.
Vale, entón, se ti en peticións fas as peticións que queiras, cando a ti chega a adxudicación forzosa, a de oficio, aquí, pois, vas a ter que ordenar sí ou sí, que xa xo di aquí. Tipos de praza por orden de preferencia, para no seu caso proceder á adxudicación de oficio. Vale. Inglés secundaria, galego sen requisito. A ver, acabo de dicilo, non estabas atento ou atenta, moi mal. Inglés de secundaria é sen requisito lingüístico. Se pos primaria non especialidade, vai sen requisito lingüístico tamén. Non, acabo de ler primaria e infantil galego. Vale, a especialidade de primaria, a especialidade infantil galego. Acabo de lerlo agora mesmo, non me matedes aquí. Os de primaria en prácticas habilitan xa en primaria. Coño, se estás en prácticas en primaria xa estás habilitada en primaria, non te van a habilitar outra vez. Non era que o primeiro ano imos só pola especial. Refiro, estoume perdendo xa. Por inglés, non, este ano eu entendo que só che aparecerá pola que aprobaches, non? Aquí ao principio, especialidade de oposición, porque por primaria, ata o ano que ven, de primaria olvídate, porque ata o ano que ven non te van a habilitar. Habilitan buscando sodes funcionarios de carreira, vale? Así que deste ano olvídate. Vale, participación forzosa. Vernáculos xa explicados, bilingüismos, aquí coidado tamén, vale? Se pedides aquí o bilingüismo na adxudicación forzosa, estades pedindo algo que non é obrigatorio. Vale, non é obrigatorio aquí marcar o bilingüismo. Vale, aínda que o teñades. Se o marcades, o que vos pode pasar é que a adxudicación salte a tropecentas mil persoas e vos acaben dando a vos de oficio por bilingüe. Porque ao pedir bilingüe estás pedindo todas as prazas que haxe bilingüe en todos os sitios de todos os lados, para que me entendades. Entón, vos valorades, se o que vos interesa é que vos den destino o máis rápido posible, pois poñede bilingüismo. Pero claro, isto pode provocar que xa vos digo, que vos dean a última praza saltando a tropecentas mil persoas. Porque o bilingüismo non é obrigatorio. Vale? O dos vernáculos. A ver, mira, o dos vernáculos na aplicación está aquí. Ides a datos persoais e aquí xa vos pon o vernáculo. Aquí. Vale, igual vos pon aquí ou aquí, depende da vosa situación. Vale, pero por aquí debería vos poñer. E se non vos lo pon, ides a orde do CXT e na orde do CXT buscades a palabra bioloxía. E todo o que aparece aí ao lado de bioloxía é as especialidades que teñen en vernáculo galego. Bueno, eu penso que debería estar claro xa o do vernáculo. Vale, e aquí pois non ides ter que marcar nada. Unha vez que rematedes con isto, dades e agardar, non vos olvidedes para que vos garde todos os cambios e xa estamos na pestana de peticións. Vale? En música de primaria ponme sen requisito. Claro, porque as especialidades do corpo de mestres que son galego en vernáculo son primaria, infantil e xeografía e historia. Acabo de lelo agora un cochiño. Vale. O bilingüe en varios centros cerca se pide itinerancia, supoño, claro. Bueno, peticións. O tema das peticións. Aquí hai dúas opcións. Vale? Dúas opcións. Xa me colleu a chuleta aquí. Porque igual me olvidei de alguna cosa. No, peticións, vale. Peticións. Vale, mirade, o tema das peticións. Hai varias maneiras de facelas, vale? A primeira é descargarvos estes documentos que veñen por aquí, cos códigos das localidades. Eu, lóxicamente, vou coller un código para ensinarvos como se fan as peticións, vale? Pero aquí, en Centros Galicia, descargádelo, e vedes que se me descargou no ordenador, non? Entón, abrídelo. E cando abrades o documento, eu tiven sorte porque se me abriron os códigos. Pero pode haber xente que non se lle abran os códigos, vale? Se sodes desas persoas que non sodes afortunadas e vos abren os códigos e vos aparece todo en branco, iso é simplemente porque non tedes o programa adecuado para abrilo, vale? Entón, para esas persoas que non tedes o programa adecuado e que encima pois non vos levades moi ben coa informática, non sabedes como abrilos, aparecenvos sempre en branco, tedes aí un Cristo, tal, pois vai a ligazón que acabo de poñer aí. Vale? Por exemplo, Mamorangua, que non é digna dese Excel, di. Se non é digna dese Excel, se pulsas na ligazón que acabo de poñer no chat, vai che aparecer isto que estás vendo, vale?
e ves que pon arriba códigos do CXT. E estos son os códigos do CXT de mestras e os códigos do CXT de secundaria en PDF. Se non és digna de Excel, de PDF eu penso que é digno todo o mundo, porque todo o mundo pode abrir un PDF, vale? Entón, isto é simplemente, se és de mestres, estes son os centros de fora, os centros de Galicia, as localidades de fora e as localidades de Galicia. Que queres pedir localidade por localidade porque és de mestres e queres pedir Galicia? Pois ábrelo, descárgalo no teu ordenador, eu non o vou facer, pero bueno, no PDF no teu ordenador, incluso igual aquí se pode, non sei, a ver. Sí, incluso aquí se pode buscar xa directamente. De feito, vou non facer así xa. Vou buscar o código, decidime un centro de ensino aí, rápido. Un centro de ensino no chat. Un centro de ensino. Calquera. Po que vos gustaría ir. O primeiro que o poño, o primeiro que vou. CEIP San Xoán Bautista. Vale, vou buscar Bautista. Bautista. Foi o primeiro que vin, Se escribiu alguén antes, sinto, eu foi o primeiro que vin. Non me parece. Ten que ser de CEIP, é un CEIP. Bautista non me parece. A ver, Boqueixo. Porque estou en localidades, dime a localidade, porfa. A localidade do CEIP San Xoán Bautista. Localidade, estou en localidades, vou pedir unha localidade. Cal é a localidade? Cercedo, vale. Vale, Cerceda no, Cerceda. É en Cercedo ou en Cercedo? Só me parece Cerceda, macho, eu non sei, non estou tendo sorte hoxe. Pois vou pedir Cerceda, vale? Entón, o código de localidade de Cerceda é este que aparece aquí, que empeza por 15 por cada Coruña, vale? Código de localidade. Cercedo, pois non aparece, aparece por outro nome. Cercedo Cotobade, pode ser? Cotobade. Carballedo, Tenorio. Será isto? Non sei. Bueno, entón, vou copiar. Bueno, agora creo que xa copiou de antes, vale? Entón, o que tirades que facer é aquí, vale? En petición a localidade, porque eu dixen que iba a pedir unha localidade, poñedes o código, xa está. Vale? Cerdedo, me cago na hostia, perdón. Joder, perdoademe todos que sexades de Cerdedo. Cerdedo, aquí está, vale, en Pontevedra, vou pedir ese de Cerdedo. Veña, cambio. Aquí está, vale? Metín o código do centro. Entón agora selecciono a miña especialidade. A min, espero que me dé un erro, porque estou pedindo un CEIP en Escola de Idiomas. En ente do vernáculo, Galicia, vale? Vamos a aparecer seguramente varias, como a min. Vos, lóxicamente, Galicia. Galegos en requisito lingüístico. Bilingüismo a mí non me interesa, polo mesmo que vos dicía antes, que vos poden saltar. Outra cousa é que aquí non vos importe pedir un centro con bilingüismo o que vos gustaría ir. Entón aquí sí, pedido con bilingüismo, porque se hai praza e saltan a xente, pois iso vai vos favorecer. Iso sí, lembrade que se facedes, podes mesturar centros e localidades, sí. Lembrade que se facedes peticións con bilingüismo, códigos con bilingüismo, tedes que duplicalos en bilingüismo para facer as dúas combinacións. Vale, se non se pedides só con bilingüismo, só estás pedido a praza con bilingüismo. Eu teño visto algunha instancia de funcionarios en prácticas todo só con bilingüismo. Vale, iso é que só estaba pedindo prazas con bilingüismo, tede cuidado con iso. E con itinerancia o mesmo, tedes que duplicar o código tamén da itinerancia, vale? Eu voulle dar a non. En itinerancia, nada, das a aplicar e a min engadeu umo, pero apareceme non consta. Vale, apareceme non consta porque estou na miña instancia de Escola de Idiomas pedindo un centro de educación primaria, vale? Entón, para que vexades que se tedes algún erro, como me pasou a min agora, marcades aquí, pulsades aquí abaixo en eliminar, xa está aquí marcado eliminar, vedes? E xa teño vacío outra vez, vale? Entón agora o que vou facer é pedir un centro de Galicia, vou usar outra vez os PDFs, un centro de Galicia de Escola de Idiomas, vale? Entón agora vou ir á secundaria e vou pedir a que dixen antes, por exemplo, a de Ferrol, vale? Entón busco EOI da Coruña, EOI de Ferrol. Este é o código da... Bueno, a ver se me deixa copiar agora. O código de EOI de Ferrol. Entón, vou no volver a poñer aquí. É para facer a petición correctamente, vale? Atopar uns erros. Falta un número. Copiei mal. A ver. EOI. Copia de Coruña logo.
Non sei por que me di que me faltaba un número. Porque hai que seleccionar aquí centro. Nada, estaba pedindo localidade como se fose centro, vale? Acordadevos, se vos pasa o mesmo que a min, está ben que me pasen estas cousas en directo. Se vos pasa isto que fixen eu, estaba pedindo un código de centro e tiña aquí seleccionado localidade. Tede cuidado con esas cousas, con estas cousas tamén, vale? Entón agora dadeslle, xa está aí. E vedes que con respecto ao CADP é unha ventaxe que xa directamente nos aparece o nome do centro, que no CADP non pasaba, vale? Hai unha terceira posibilidade para facer. É frecuencia de itinerancia en secundaria? Non é nada frecuente. De feito, que eu coñeza en educación física pouco máis. Así que non. Sí, pregúntame en Discord. Pero bueno, se és de inglés, se és de primaria e tes inglés, vas poder participar para centros plurilingües e vanchos dar a ti, e xente que non teña inglés non pode participar a eles, principalmente o que... Centros, non hai centros de sección, non hai lista de centros con seccións bilingües. Podes facelo ti, pero non te recomendo, porque terías que ver as adxudicacións de seccións bilingües de todos os últimos anos e despois comprobar cales siguen vixentes e cales non. É dicir, é un traballo imposible. Imposible. Creo que polo que che di non consta, é que non agardaches... JF Sánchez, non constaba porque eu estou nunha instancia de secundaria e estaba pedindo un CEIP. Vale? Iso que dis ti é o que pasa no CADP. No CADP tens que actualizar, pero agora xa biches que fixen a petición da Escola de Idiomas de Coruña e xa ao momento xa che pon o nome, vale? Xa vos lo vai poñer ao momento o nome. Sí, tedes que duplicar as peticións. Non hai outra. Bueno, podes facer unha con bilingüismo con itinerancia. Sen bilingüismo e sin itinerancia, eso sí. Pero o resto de combinacións tens que duplicar todo. Vale, hai unha terceira forma de facer as peticións que é a mellor. Eu xa dixen ao principio do directo que a min gustame deixar o mellor, pero ao final sempre. Entón, se ides á miña página web, que aparece por aquí... Por aquí abaixo, aí xusto está a miña página web, vedela aí, profesoradogalicia.com. Vale, pois ides aí a profesoradogalicia.com e desvos a topar con esta aplicación, que é unha maravilla. Centros educativos, pulsades aquí. Marcos Chavarría, autor da aplicación, sempre o menciono cando falo da súa aplicación, unha maravilla. E deixoume meter aquí na miña página web, así que estou moi feliz. Como funciona esta aplicación? Imaginadevos que sodes... Bueno, vou facer de hoy porque senón non me vai deixar, vale? Vos teriades que buscar o vosso corpo, vale? Eu aquí vou eliminar, por exemplo, voume quedar só con escola de idiomas, vale? Entón, elimino isto. Isto funciona un pouco ao revés do meu cerebro, vale? Eliminar é marcar. Eu estou eliminando, o que marquei é o que eliminei, para que me entendades, vale? Quero todo Galicia e quero por tempo, pero antes diso voulle dar aquí a onde pon cambiar localización, aquí arriba, vedes? Pulsades en cambiar localización, porque claro, a localización tena agora mesmo aquí cerca do Castro de Lobos. Entón eu vivo en Lugo, entón vou facer clic aquí na rúa onde exactamente vivo eu, a ver... Aquí, se alguén me quere mandar algo, Rúa Cánovas del Castillo, primeiro a 27002, acepto todo tipo de regalos. Pois aí vivo eu. Entón, unha vez que facedes isto, marcastes, simplemente pechades aquí arriba, vale, pechades. E agora quero que me ordene, pois, non sei, por tempo, que vai ser seguramente por estrada. E doulle aquí a aplicar filtros e fixadevos que maravilla que a aplicación xa directamente me ordena o que me queda máis cerca, que é a Escola de Idiomas de Lugo, lóxicamente, que está aquí ao lado da miña casa, Monforte, Ourense, Coruña, Santiago, Ribadeo. Vale. Como faigo para copiar os códigos desta aplicación maravillosa ao CXT? Pois só teño que facer clic aquí, fixadesvos isto de aquí. Facedes clic nesta carpetiña, eu fixen clic na carpeta e agora poño aquí control V, que é o que acabo de facer, control V, para pegar. E fixadevos que maravilla. Directamente é o de Lugo, que foi o primeiro código que copiei. Vale, isto axiliza bastante o proceso das peticións. Lóxicamente, son de Lugo e quero pedir os CEIPs, marco todo o que non quero e deixo só os CEIPs, vale? Porque así ides ver que aparece tamén o resto. Aplico filtros e fixadevos, o centro que a mí máis me queda cerca é as Mercedes, está aquí ao lado da miña casa, o Santa María está para baixo. O Cemus, bueno, non desmarquei Cemus. É que fixo no mal, o sea, eliminei os CEIPs.
Sería ao revés. Sería marcar todo e deixar só os saves. Fixeno ao revés, entón salíame todo o que non eran saves. Agora vanme sair os saves. O saves das Mercedes, que está aí ao lado, o Illa Verde, que ande vai o meu cativo aquí detrás, o Rosalía de Castro un pouco máis para arriba, a Anexa un pouco máis para arriba aínda. É dicir, ordeavos todo e só o que terías que facer é pulsar aquí, clic, copiar. Gustouvos o rollo este, a ver? Metí un código final, ponme bilingüismo francés e alemán e non marquei bilingüismo. Metí un código al final, ponme bilingüismos. Non entendo o que me estás dicindo aí, E completar a humanidade, menú da aplicación, os códigos de localidade non saen na aplicación. Os códigos de localidade saen os dos centros. Non lle pidamos xa máis a aplicación. Saen os dos centros. Ou polo menos eu non sei... A ver, isto debe ser para eliminar. Isto. Info do viaxe. É que hai moitas cousas que non sei nin o que é. A dirección do centro, o correo. A ver, a aplicación está para ver. Eu non me deu nunca por pulsar aquí, pero fixade, hasta saen aquí información de outro tipo. Bueno. Nice, gustouvos. É que suele gustar esta aplicación. Os de secundaria universidade que podemos pedir? Tipos de centros. Centros integrados de formación profesional, IES. Penso que un pouco máis, nada máis. Se me olvido de algo. CPIs, IES, Centros Integrados de Formación Profesional. É dicir, ti poderías poñer, borrar isto, e se foses de Lugo, de Bioloxía, pois estes centros serían os que che quedan máis céntricos, máis cerca. Hai algún que non vas poder participar, vale? Apareceme aquí a esa, tal, porque has tenido... Marquei outra vez ao revés, para que me entendades. Bueno. Entón, iso, esa é outra aplicación que podedes usar, vale? Para axudarvos a facer as vosas peticións. E vale, unha vez que acabades de facer as vosas peticións, non subí nada de méritos para el baremo de datos persoais. Pero, a ver, eu tampouco... a min saime isto, vale? Eu non estou habilitado para isto, se te refires a iso. É dicir, eu supoño que me dará un erro se pido con bilingüismo. Non me deu ningún erro, pero supoño, voulle dar agora, agardar e continuar, vedes? Bilingüismo incorrecto para a especialidade, é dicir, se non o tes non che vai deixar, Entón agora teño que borrar a petición. Vale, aparecevos, pero tamén aparece a min. E se te refires a que non subiche nada e che meteron os títulos igual, é porque os de Escola de Idiomas aparecen automáticamente, se son de Escola de Idiomas. Entón... Esperad un momento. Hola. Estou no medio dun directo agora mesmo. Sigo logo, xa te chamo despois. Chao. Era a miña compañera de traballo da CIGA. Entón, nada, se pos dir... A ver, eu non sei se me escoitades. Xo dixen antes, se queredes poñer bilingüismo ou itinerancia, tedes que repetir os códigos, duplicar a petición. Porque se pedides só o código con bilingüismo, só estades pedindo iso. Aquí hai que duplicar. E itinerancia igual, hai que duplicar. Vale, tedo en conta para facer as vosas peticións, vale? E insisto, se me queredes facer preguntas, porque non vou estar agora mirando o chat, porque senón vedes que pasa o tempo demasiado volando, deixade máis preguntas en Discord, en Preguntas Pablo, aquí nesta canle que xa vedes que está escribindo moita xente preguntas e que vos contestarei. Hoxe non, porque vai ser morrer, se me poño hoxe despois do directo a contestar isto, me pode morir. Pero contestarei a partir de mañá, farei directos contestando estas preguntas, vale? Por se alguén non está ainda en Discord, pois tamén vos podo mandar a invitación. Agora xa vos dixen antes, temos nova invitación, somos o primeiro Discord en lingua galega socio de Discord, por fin nos admitiron, así que temos aí xa ligazón personalizada. Aí a tedes no chat para entrar no Discord, vale? Como me mola o de ser socio de Discord, que non implica nada, pero fai mi ilusión, que queres que vos diga. Que carallo publica agora a Consellería de Educación? Por certo, os que estás en Discord agora mesmo seguro que vos chegou unha notificación de Discord avisando dunha publicación da Consellería. Que sí, chegouvos, a min acaban de chegar agora. Vale, gardamos e continuamos, e agora fixadevos que só nos queda validar a instancia, vale? Eu non a vou validar de momento, e digo vos por qué. Se sodes inseguros e non está seguro das peticións e tal, podedes parar de facer o CXT, vale? Podedes darlle a cancelar, por exemplo, sin ningún problema, sair da aplicación, volver a entrar e volvedes a entrar aquí, vale? E como vedes, a instancia que estaba cubrindo agora mesmo era a Escola de Idiomas e esta de aquí, vale? A vos vai vos aparecer arriba, seguramente, a última, vale? A min apareceme aquí polo medio porque me aparecen primeiro as Escola de Idiomas e arriba as de secundaria.
vale? Para vos vai vos aparecer arriba. Entón pulsaríades aquí en modificar e ides poder volver a seguir cubrindo cousas na instancia. Isto vale por se vos arrepentistes de algo que queredes cambiar algunha cousa das peticións que fixastes, ou se estades cubrindo o CXT e tedes que poñer moitos centros, que é o máis lóxico, non o que estou facendo eu que só estou poñendo 2, vale? O lóxico é cubrir todo o que poidas, entón pois que saibades que podes volver a entrar, vale? Entón iso, eu deixarío así e agora ven a segunda parte, porque xa sabedes que ata o 7 de novembro está en prazo o CXT. A min dame erro cando acepto a invitación, non che debía por que dar erro a invitación de Discord. Alguén máis lle dá erro a invitación de Discord? Non debería dar erro, fíxate. A mí saime aquí todo ben. Se non, se che dá erro, se alguén lle dá erro a invitación de Discord, que me escriba polo WhatsApp da web. A web esta que está aquí abaixo. Escribidesme ao WhatsApp que hai aí e mando vos outra invitación, por se vos falla esa, pero non debería fallar, Chegou a notificación, así me gusta. Moi ben, Discord, traballa moi ben. Vale, pois agora imos xa vos dixen ao principio do directo que o CXT divides en dous procedimentos. Un é o procedimento do CXT, que é o que acabamos de analizar agora mesmo, só nos quedaría aínda validar a instancia, non me olvido diso, e non vos olvidedes vos, que é o máis importante, validar a instancia, vale? Entón xa vos digo, vou co segundo procedimento que é o de datos persoais. Este procedimento que ides ver agora de datos persoais, por certo, se hai alguén que vai participar no concurso de méritos, este vai ser o mesmo procedimento que ides ter que usar. Xa vos adianto tamén que os procedimentos do concurso de méritos van ser o da web de oposicións, e máis o de datos persoais, que é o que ides ver agora, po concurso de méritos, vale? E xa vos digo, para que se usa isto no CXT? Agora centro-me outra vez no CXT. No CXT, todo o mundo que teñades algún mérito na vosa casa e non vos aparece no expediente en datos persoais, vou vos dicir onde está o expediente en datos persoais, vale? Sería esta aplicación de aquí, abrindo nunha nova pestana. Hostia, fixade, vos cambiou isto. Isto é novo. Cambiaron isto tipo de letra. Bueno, nada, son instruccións de tal. Bueno, o que tedes que facer en datos persoais é identificarvos, pulsando aquí no botón verde, e vai vos sair isto de aquí das miñas instancias. Se non vos sae as miñas instancias é porque non abristes a instancia do CXT, xa o dixen ao principio. Por iso eu abrín primeiro a instancia do CXT, que aínda non validei, e agora abro de datos persoais, para que me saia o das miñas instancias. Como sei se teño un mérito no meu expediente ou non? Imaginemos que eu teño un título de escola de idiomas que saquei hai nada, vale? Entón, primeiro, antes de metelo en datos persoais, teño que mirar que non estea xa, porque ao ser un título de escola de idiomas podía ser que estivese xa. Vale. Alba, sí que falei diso. Entón, déixame se que esa pregunta en Discord e contesto cho outra vez, vale? Pero non me vou poñer a explicar todo iso, además pareime bastante niso. Pero déixame en Discord e contesto no próximo directo, ou senón cando colgo o vídeo este en YouTube hoxe á noite, pois vas poder velo xa mañá. Vale, a resposta. Está como 20 ou 25 minutos antes do que estou dicindo agora mesmo. Ben, entón, que temos que facer primeiro? Mirar o título de escola de idiomas, nos aparece no expediente. Para iso, imos ao expediente. Isto é todo o que ten a consellería sobre nós, vale? A nosa formación, os nosos cargos, titorías, etc, etc, vale? Entón, para ver se teño o título de escola de idiomas, teño que ir a titulacións ou a linguas, vale? Miramos primeiro en linguas, pois non me aparece o título de escola de idiomas, miramos en titulacións, non me aparece o título de escola de idiomas. Entón, neste caso, sí que é lóxico que use o procedimento de datos persoais para actualizar o meu expediente. Como teria que facer para meter o título de escola de idiomas? Realmente é sinxelo, é un pouco lioso porque é un pouco repetitivo, pero bueno. O primeiro que tens que facer é ir aquí. Vale, e aquí seleccionades, bueno, dinlle as miñas instancias, vale? Seleccionades o instancia do concurso 22-23, non vos vai deixar escoller outra cousa. Eu teño aquí xa dous borradores de instancias, vale? Pero vos abrides unha nova, como vou facer eu, creades unha nova instancia. Unha vez que a creades, aquí hai moita xente que se perde. Dígolo porque hai moita xente que chega a este paso e di, hostia, é hora. A ver, a instancia xa está aberta, entón aquí á dereita xa pon xestionar instancia. Entón pulsades neste especie de non sei de que é, un boli con un cadrado, algo así. Pulsades aí e ábresevos xa o aplicativo para meter os datos. Aí din os funcionarios en práctica se non metemos nada de méritos agora. Eu non o faría, porque te arriscas hasta que non cho teñan en conta. É probable que teñas un prazo específico para ti no 2023, e se non, no CXT do 2023 sería cando ti tens que actualizar o baremo, os méritos. Vale?
Se concursamos de outra comunidade e nunca traballamos en Galicia non hai expediente que valga, non, pero terás os méritos na túa comunidade. Terás o teu baremo ali. Non, digo eu. Tendo manualmente ou é que concursamos na... Non, participas na túa aplicación do CXT. Vale, participas na túa aplicación do CXT da túa comunidade. Vale, o de participar na aplicación... Seguramente me participaches en anos anteriores igual, ou estásme preguntando isto porque cando era concurso autonómico pero Galicia deixaba virós de fora, aí sí que vos daban unha conta e deixábamos participar na aplicación de Galicia. Pero como este ano o concurso estatal, ti participas desde a túa comunidade. Vale, era eso, xa me parecía, vale. Entón, nada, aquí ao principio aparecen vos outra vez os vosos datos persoais, outra vez no meu caso está mal, para poder facer estes vídeos, pero bueno, datos perfectos de notificación, non tocades nada. Resumo de alegacións, aquí é onde tedes que meter a formación, vale? Aquí vou vos dicir, por exemplo, onde se mete algunha cousa que vos pode dar problemas para atopar. Por exemplo, as titorías de funcionarios en prácticas e titorías e todo iso métense aquí, en formación impartida, vale? De feito, vou facer unha alegación para que o vexades. Formación impartida, nova alegación aquí abaixo, e aquí, fixadevos que aparece titor do CAP, do práctico, un titor do non sei que, titor de práctica, está aquí. Vale, en formación impartida. Aí onde se mete o relacionado coas titorías de prácticas e toda esta trapallada. Vale, vou volver para atrás. Se queredes meter títulos de escola de idiomas, tedelos que meter en titulacións. Vale, védelo aquí, nova alegación. Ciclo da Escola Oficial de Idiomas. Aquí xa vos dá. EOI, organismo específico, EOI de Lugo. Bueno, aquí vou inventar un mérito para que vexades como se faría, vale? Vou poñer opción de galego. Que chungos son os profes de galego de Escola de Idiomas, a verdade que son chunguísimos. Data do título, imos poñerlle, pois, febreiro do 19. Número de horas, poñémoslle 100, que é que nos van dar. Ai, sei que me deixo, 1000 non, 100. Número de créditos, pois vou non deixar en branco, ainda que ten aquí un asterisco, pero non sei se me deixará seguir ou non, xa mirarei despois. Alegada para o corpo, aquí non sei se me deixará poñer algo desto. Vamos a ver. Creo que voulle dar a aceptar porque non sei os erros que me vai dar, pero bueno, o que vos quedaría sería aquí seleccionar o arquivo no vosso ordenador. Eu vou poñer isto, por exemplo, e poñerlle un nome, vale? E achegalo. Vale. Entón, darías a crear, a min vai me dar erros, lóxicamente. Vale, existe unha titulación alegada, nada, isto deixámoslo en branco. A ver agora, vai me dar mal fallos ou non? Non. E nada, xa estaría metida a formación, vale? Vos, lóxicamente, eu vou así rápido porque eu estou inventando os datos e para avanzar no tutorial, vale? Pero vos poñede os vosos datos de verdade e xa está. Vai vos aparecer seguramente á dereita isto, cando metedes algún tipo de formación. Non pasa nada se lle dades a solicitar, porque o que estades facendo é solicitar o recoñecemento desta formación que estades metendo para sesenios. Non está de máis marcalo, vale? Ben, unha vez que xa fixestes a alegación, pulsades en volver. Vale? E se queredes meter calquera outra cousa, a ver, eu non sei onde se mete todo, lóxicamente, de memoria, hai cousas que tería que mirar, pero bueno, a maioría de cousas, excepto que as que xa vos expliquei, son lóxicas, vale? Aquí están cargos directivos, non docentes, tribunais de oposición, as titorías, formación recibida, que serían os cursos, impartida, os cursos que deches, bueno, entón, se queredes saber onde se mete algo concreto porque non o dades atopado, non me vou parar agora aquí en casos individuais e explicarvos onde se mete cada cousa, vale? Podesmo deixar no Discord, nos directos que fai os vindeiros días. A xefatura do departamento, esas cousas saen por defecto, en teoría. Se non as tes no expediente, entón terías que metela, vale? Pero en teoría saen automáticamente. Entón nada, unha vez que acabedes de facer as vosas alegacións, non vos olvidedes aquí en documentación que se presenta de indicar, facer un tic aquí onde metistes algo, por exemplo, eu metín en titulacións. Entón marco aquí, vale? Gardades a documentación. Aquí comprobación de datos, deixádelo como está, e finalizades a instancia pulsando aquí. Vai vos ir un aviso arriba, pulsades, aceptádelo. E vedes que xa está pechada, vale? Agora hai que presentala na sede, non vos olvidedes tanto o CXT
como a actualización de datos do expediente, de méritos, tedes que presentar as dúas cousas na sede electrónica, as dúas por separado. Esta preséntase pulsando aquí e agora aquí. Identificados na sede electrónica, vai vos aparecer outra vez para meter toda a documentación. Eu recomendo a todo o mundo volver a metela, aínda que o ano pasado parece ser que aínda que non a volveras a meter, contabanche igual, pero por si acaso, volvedela a meter. Hai moita xente que di o típico de só me aparece un oco. Bueno, pois escaneades todo xunto, ou se tedes todo separado, ides vos a unha páxina que é, eu uso a moito, esta de aquí, I Love PDF. En I Love PDF, non me están pagando por esta magnífica promoción que estou facendo. En I Love PDF, aquí o que tedes que pulsar é onde di unir PDF, aquí arriba. Entón seleccionades todos os arquivos PDF que queirades, metedelos aquí, dadeslle despois a un botón que vos vai aparecer por aquí en grande de unir PDF, e xa vos vai aparecer un PDF con todos os títulos que teñades. Vale, é así de fácil. Porque hai xente que aquí se pon nerviosa porque non dá metido máis dun título. Bueno, pois mete todo xunto e xa está, vale? Neste caso habería que buscar o que se corresponde coa titulación de Escola de Idiomas, que debe ser este. Sí, certificado de título debe ser aquí. O de Escola de Idiomas sería aquí, porque isto é certificado de lingua estranxeira. Bueno, non, igual é aquí. Para as linguas, non, este debe ser o de linguas. Certificado de... Este sería o de linguas, non o de titulación. O de titulación sería isto. O título, certificación do pago dos dereitos. Libros, revistas, máis revistas, publicacións, tal. Bueno, se queredes alegar as publicacións, non vos lo expliquei, pero estarían en resumo de alegacións abaixo de todo aquí. Publicacións e méritos. Isto, como a maioría da xente, pois tampouco facedes, se tedes algunha dúbida cas publicacións, pois pasade por un sindicato que vos lo explican, pero bueno, é como alegar un mérito calquera. A mí xa non me deixa porque xa pechei a instancia, vale? Estábamos aquí na sede, entón nada, unha vez que chegades a documentación, aquí abaixo, continuar, podedes comprobar a solicitude, que todo estea ben, pulsades en asinar e enviar, chegavos unha mensaxe ao móvil, poñedes aquí o código que vos chegou e pulsades en continuar. Eu non o vou facer, que tampouco quero darles traballo e encima non actualicei nada. E ben, agora quédanos volver ao CXT, que xa o teño aquí, vale? Para volver ao CXT onde estábamos, que nos quedaba, se lembrades, presentar a instancia, que é o máis importante, só tiñamos que facer clic por aquí, vale? Modificar. Imos a validación final, validamos a instancia, dime que non hai problema ningún, así que enviámola á sede. Vale? Unha vez enviada á sede, outra vez aquí, como fixamos antes na alegación dos méritos en datos persoais. Isto é novidoso con respecto ao ano pasado, precisamente polo que xa vos comentei que este ano as alegacións fanse no prazo de reclamacións e renuncias, as alegacións o que xa temos no expediente, vale? En datos persoais. E o ano pasado aquí deixaban anexar precisamente as alegacións que facíamos porque se facían neste momento. Agora, como non se fan, pois moito máis fácil, continuar, asinar e enviar, recibimos código, poñemos código CXT presentado.